Este é o proxecto gañador do que será o primeiro barrio multiecolóxico de España, que estará na zona da Garaballa. Dentro do plan Life Lugo máis biodinámico, o Concello impulsa un novo modelo de construcción urbana, coa colaboración da Deputación, ademais da USC, e a Universidade Politécnica de Madrid. Para nós isto era un orgullo, pero sobre todo por poder implantar este barrio multiecolóxico que se desenvolverá para mellorar o benestar dos lucenses, pero tamén co obxectivo de ser exemplo de planificación que podía ser exportable a outras cidades medias europeas. Esta estrategia axudará ao reequilibrio territorial a través de criterios económicos, valores ambientais e sociais. A mellor maneira de axudar ao reequilibrio territorial a desenvolver económicamente e socialmente o territorio é justamente que os seus recursos sean útiles, sean válidos e aporten unha riqueza económica á xente que vive ali. Un barrio autosuficiente e adaptado ao cambio climático, no que se garante a preservación do medio ambiente. O que pretendemos é asegurar unha estrategia territorial integrada, garantir a inclusión social e a equidade social e interxeracional conformando unha oferta de vivendas para todos, promover e proxectar a saúde e o benestar, pero tamén estimular o crecemento da economía verde e circular. Máis de 200.000 metros cadrados, dos cales 147.000 irán destinados a zonas verdes e 30.000 a equipamentos. Esta aldea urbana contará con 1.200 vivendas, nas que o 45% será para vivenda pública. No deseño das edificacións exixiremos a inclusión de criterios bioclimáticos e de eficiencia enerxética. En estes terreos da Garaballa situarase o edificio de madeira autóctona Impulso Verde. O xermen do primeiro barrio multiecolóxico abrirá nas próximas semanas o proceso de licitación para comezar así as obras de forma inmediata. Este programa, dende logo, posicionanos, neste caso, a cidade de Lugo e a toda a provincia, porque non deixa de ser a capital e un referente, lógicamente, de toda a provincia, pois como referentes a nivel europeo na innovación do sector da segunda transformación da madeira, co uso desta materia prima ademais para construir edificios, estamos impulsando o desenvolvemento sostible e supón ao mesmo tempo un factor de dinamización económica para o noso rural. Un impulso verde e sostible para a nosa cidade, que situará a Lugo como referente nacional e internacional.